fuches profesora na Universidade de California, en Berkeley, e de pronto chega un momento, no 2019, que falece o teu pai, Jesús Lence, e decides vir para España, vir para o Lugo, e coller a empresa, e, bueno, pues todo ese grupo empresarial que tedes. Aí, onde estaba o éxito? Estaba antes, porque tú decidiches facer unha vida internacional? Está agora? Porque son dous camiños diferentes. Sí, pois o éxito estaba antes e está agora, non? Antes estaba porque estaba vivindo a vida como eu quería vivila. Eu deixei a miña casa cando tiña 23 anos porque tiña problemas con meu pai. Fixen a vida que quería facer. E despois, nese momento, cando faleceu o meu pai, pois tiña que escoller entre vender a empresa ou deixar a empresa cas persoas que estaban traballando con meu pai ou volver a Galicia e traballar, non? E pensei que en aquel momento era o que máis feliz me facía era volver, porque quizás non era o mellor para a miña familia, porque tuve que deixar os meus pequenos e o meu marido en Boston, pero era o que sentía en aquel momento, non? Sentía que para min era importante respetar o legado do meu pai, non podía facer outra cousa que loitar por la empresa, porque para ele era moi importante unha vida loitando por ter unha empresa que é unha empresa que é referente en Galicia e en España tamén, non? Claro, é que ás veces hai que moverse precisamente por eses sentimentos, os pasos, para conseguir o éxito, que foi o que fixo Víctor Fábregas, non? Moverme. Ti movestes ali, estabas na conserveira e dixestes, eu voume mover cara aos grandes escenarios galegos. Eu viña de facer teatro clásico en Alcalá de Henares e vin a Santiago. Santiago ten maxia. Namoreime, deixei a miña ilusión, digamos, interpretativa, collín a outra, sentimental, logo perdín as dúas. E que é o que acostuma pasar, claro. Sabes, cando andas collendo e ao final non colles nada. Todo un éxito. Foi un éxito. Foi todo un éxito. E acabei nunha fábrica de conservas, porque, bueno, necesitaba como fuxir un pouco de todo e saiume esa oportunidade e, total, eu estaba solo na fábrica. Claro, para ti era un éxito estar ali solo na fábrica. Porque son unha persoa que lle gusta moito esta soidade buscada. E, claro, rodeado de comida por todos os lados. É unha maravilla, eso. As 4 da mañán é fantástico, sabes? Esa zona gourmet. Allí en Muros, non? Sí, bueno, en Carnota era. Carnota. Hai que diferenciar, que se os van a enfadar aí, Carnota, Muros, Noia. Un compañero meu, que era a cámara de televisión, díxome que había un casting aí no que podía encaixar e que me ia inscribir. E dixenlle, mira, eu paso deso, fai como queiras e tal. Bueno, inscribeume, chamaronme, fun, cheguei e non estaba inscrito. E dixen, bueno, pero que conste que vin. E era nun hotel, e a porta era xiratoria, das de toda a vida, estas tal, e dixen, eu xa que estou, xirei na porta, entrei e dixen, mira, xa que estou, se hai un sitiño, dixen, pois agarde aí un anaco. E entrei o último das 700 persoas, e foi o que